a nivel nacional galego en contra da mina de Corcoesto. E entón eu resolví non facer un poema en contra de nada, senón a favor. A favor. Porque hai que estar a favor, non en contra. Titúlase Ouro por cima da terra. Ouro. Ouro. Xa nos estáis envenenando con palabras ben soantes, mas para nada trascendentes como traballo, progreso, riqueza, ouro. Xa tentáis enganarnos con tan sutís frases e ao final só é o veneno que vén antes do cianuro. Que sabéis vos de ouro, máis alá de simples contas bancarias? Que sabéis vos de ouro que terxiversáis as palabras? De ouro. De ouro son os campos. De ouro as montañas. De ouro son os vales donde descansan nosas almas. De ouro son os ríos e douradas as súas fragas. De ouro é o solpor e dourada é a alba. De ouro son os gallos, as doniñas e as martas. Dourados son os maios, os magustos e as castañas. De ouro son as verzas, as nabixas e as cabazas. De ouro son as cabras, as ovellas e as vacas. De ouro son as trutas e douradas ensaladas. De ouro é o salitre que baña nosas praias. De ouro son as vidas de quen vive nesta matria. Que sabéis vos de ouro, puñeteras alimañas? De ouro. De ouro son as xentes e douradas súas palabras. De ouro seus cariños e douradas as miradas. De ouro nosos beixos e dourada súa pegada. De ouro son as mans que defenden nosa matria. Que sabéis vos de ouro, puñeteras alimañas?